Ola, son Jesús Bollosa González, estudante no CID da Xunqueira e estamos cursando o ciclo de mantenimento de vehículos híbridos e eléctricos que é novo neste ano. Elixín esta familia profesional porque son un amante dos vehículos, dos automóviles en este caso, pois é unha saída tamén laboral. Que destacaría na miña experiencia no centro? Pois destacaría que é un moi bo centro. De feito, levo xa aquí 5 anos estudando, este é o terceiro curso que estudo aquí, e a verdade que é moi bo material, moi bo profesional, moi bons maestros, e a verdade que estou moi contento con este centro. A miña asignatura preferida? Pois é bastante complicado. É algo bastante novo, costa bastante elixir unha, pero bueno, elixiría o tema da propulsión, porque é algo bastante novedoso. O tema de combinar motores eléctricos e motores de combustión ou solo o movimento eléctrico é bastante divertido, verdad? Recomendo este curso? Pois claro, este curso abre moitas portas. É algo novedoso, algo que se está implantando moito, queres que non, é unha salida profesional bastante grande. Onde me gustaría traballar? Pois a min encantaríame traballar na competición, tanto en motos como en automóviles. Pero ahora mismo estou traballando nun taller de electromecánico e é verdade que estou moi contento. Pois a miña opinión sobre a FP é que para xente que, por exemplo, eu, que costanos un pouco o tema de estudar, pois é unha salida profesional bastante grande. A parte que estudas cousas que te poden gustar, por exemplo, temos automoción, temos pois, outros temas, electricidade, é bastante... tes unha gama bastante grande de materias. Síguenos en canal fpgalicia.tv.